das devocións miñas. Bom dia, sou Kathleen March e tenho a sorte de estar aqui com duas escritoras que vou conhecendo cada vez mais através da sua obra, não da sua obra inteira, porque cada uma tem uma obra ampla. E pensava que primeiro podíamos começar com Marica Campo, que nos fale da sua obra, de qualquer coisa, e logo também depois com Emma Pedreira, para ver que nos conta ela também da sua obra. E pode ser os títulos, pode ser ideias, os aspectos, os riscos mais importantes, qualquer coisa. Marica? A ver, se me remonto logo ao primeiro libro que editei, porque eu publicara en revistas, en publicacións puntuais, pero era moi reacia a publicar, non sei se era medo, se era inseguridade, pero un día, Bernardo Penabade, Pilar Pallarés e Carme Cociña, digamos que me secuestraron ou secuestraronmonos na miña casa lá en Xove, no monte, e fixeron unha escolma. Coa miña complicidade, por suposto, pero foi así, eles o levaron á editorial e a partir de aí perdín o medo. E comezaches pola poesía, pola prosa, a narrativa, como... Eu comecei pola narrativa, sempre conto que comecei pola narrativa antes de saber escribir, porque cando me viñan contar un conto ao leito, pois dicían, deixa que o conto eu. Empezaba con un conto, cando chegaba ao no, non sabía como facer o desenlace, pois dicía, este é feo, empezo che outro. E así comezaba a cantidade de contos. Entón, empecé a narrar antes de saberlo facer. Despois recordo que escoitaba unha canción na radio, por exemplo, e me suxería unha historia, me poñía, sobre todo folletíns desas cancións que se escoitaban na radio naqueles tempos, como La Zarzamora e cousas así. Escribía a historia do personaxe. E despois xa empecé a escribir os relatos e sempre pensaba, isto vai ser unha novela, pero todos quedaban, eso pasoulle tamén a Fole, que decía que comezaba para facer unha novela e acababa nun relato, e a mí pasoume con moita frecuencia, como se estivera queimando argumentos continuamente, porque poderían ter sido novelas. Foi aí como dunha serie de relatos escritos ao longo de anos, saiu o libro Confusión e Morte de María Valteira. E falaches da música ou das cancións da radio. E as cancións dabanche ideas para facer unha narración sobre algo. E saía todo o conto ou saíche unha frase, unha idea? Isto era moi pequena, depende de cada conto, cada relato, por exemplo, de Confusión e Morte de María Valteira ten unha historia distinta ou xestouse dunha maneira diferente. Pero eu recordo cando era nena que escoitaba, por exemplo, Anaí, aquela princesita india, que explica a orixe da flor do ceibo, desa árbore. E eu choraba pensando na situación, vivía todo con unha intensidade que non... E ao mesmo tempo era moi extrovertida, que curioso, había as dúas facetas. Por unha parte, todas esas cousas me preocupaban e me daban pena e tal, e por outro lado era absolutamente extrovertida e andaba todo o día por aí, cando estaba no Val do Mao, pois de perica por aí, polo monte, a cabalo, en moto cando atopaba unha Mao, e así. Pero cada conto ten unha historia, nese caso, se queres... Unha historia antes do conto. Sí. Sempre houve algo anterior. O que fora, a veces un topónimo,
por exemplo, Confusión póstuma dunha meiga en chuvia e soño, pois é un topónimo que hai entre Viveiro e Xove que se chama o Pozo da Ferida. E eu preguntáballes aos meus alumnos por que se chamaba así, se había algunha lenda, e dicían, unha vez caeu ali un boi. Eu parecíame tampouco acorde a lenda, a suposta lenda, que non sei se era lenda, se era unha noticia de vello, que dixen, teño que inventarlle unha historia máis acaída, un nome tan bonito. Ou, por exemplo, o de O Cervo e a Lúa, de repente empezoume a soar nos oídos Lállome gundar do tempo en que te amei. É curioso que non me acordaba naquele momento que Pondal ten unha gundar que é unha muller. E eu, no meu caso, pois é un home. Xa sabía tamén que era un topónimo. E viñame esa frase, Lállome gundar do tempo en que te amei. Empecé a tirar do fío e saiu esa historia. Ou, que sei eu, Unha meiga en Albinoni. Ese foi como resposta a un escritor de Lugo que dicía que non se podía escribir contos de meigas situados en ambientes urbanos. E entón foi polo que se me ocurriu escribir esa. A ver, a fada, pois é a historia dun meu bisavó, o que mordeu unha loba e estaba entre a vida e a morte e oía como uns primos del, non sei se eran curmáns ou primos, estaban repartíndose a súa herdanza. E entón el pensaba, non podía falar porque estaba moi débil, pero pensaba, se saio desta, a mí non me van herdar. E miña nai contábame esta historia sempre, e falábame da fada, e eu dicía, mamá, pero por que din fada? E dicía, pois non sei, a mí non me dicían, porque se era unha loba, e ela, non o sei, dicían a fada. Entón, lendo a Táboa da Chivite e a Risco, foi onde descubrín que a fada era a maldición, non? Entón, que chegaban a pensar que se a loba era moi, entre aspas, moi intelixente, é que era un ser humano con apariencia de loba. E aí foi a historia. Despois tamén, nese relato, quixen enfrontar ese mito, que nos remite a tempos máis pasados, coa chegada do tren a Lugo, porque coincidiría máis ou menos o feito. Pois parece que as orixes dos teus contos, Marica, non son exactamente iguais ás orixes dos contos e da obra de Enma, non? E como reaxes ao escoitar o que di Marica de como comezou a escribir ou a facer narrativa? Pois síntome, estou sabendo un pouquiño, non, o que é detrás da obra dela, que tanto admiro, que tanto influe na miña, e síntome moi identificada, non, co que está contando. Como antes da poesía veu a narrativa, como antes da escrita veu a oralidade, como se desfacía do conto común para crear un novo. Eu creo que empecé exactamente, ou moi parecida a ela, non? Cambiando que non me gustaba a min o tema dos libros, agora que me fascina, pois non me conta porque non me gustaban porque non me gustaba o que estaba escrito neles, non? Entón cambiábaos, igual que facía Di Marica que facía na oralidade, eu facía na escrita, empezaba a ler un conto e se non me gustaba, creaba o meu, non? A partir de aí cambiáballe o final, cambiáballe o no, ou de pronto saía outro, non? Dese no central. E tamén dou conta de que facía algo parecido antes de ter a historia, non? Algo que me saía musicalmente na cabeza, un topónimo tamén, non? Ou a historia dun lugar, este lugar chamase así por isto. Teño feito moito, tanto en narrativa como en poesía, non? Crear a través dunha evocación dun nome ou dunha evocación musical, pero sobre todo que ten que ver con nomes, con lugares. Ese Pozo da Ferida, pois, que despois tamén Medo Romeo sacou o poemario, non? Pois para min era, por exemplo, no meu entorno, a Jurita, non? Chamábase así a un espazo dentro da miña aldea, e que como non sabíamos por que lle chamaban así, pois
pois eu convidei a miña cabeza unha historia e que despois saiu en moitos poemas. Pola musicalidade ou pola busca dunha... Eu creo que estamos sempre tratando de explicar todo, non? Que a nosa gana de contar sae de que o que non podemos atinxir, pois inventámolo. Creamos aí unha falsa realidade que despois coalla, non? No texto e que vive paralelo á realidade. E iso é bonito de crear unha imaxe espello da realidade co escrito. Aí sigo moito o que contaba Marica e un anaco. Iso pode ser un tópico e a pergunta é para ambas as dúas. Isto é algo moi galego? Falando de mitos ou falando da terra, de topónimos, é algo concretamente galego ou non? Ou é de toda narradora, toda escritora? Fala ti. Eu non sei, pero a idea de crear unha realidade nova, porque a realidade real, vaya a redundancia, xa está aí, pois eu creo que está na mente de moitas persoas das que escribimos. Despois, en Galicia, pois o que está moi presente e tira moito pola narración é a propia natureza, non? Eu, un libro que non me gusta especialmente a literatura moi urbana, como que me dá a sensación de afogo. En cambio, a natureza dá sensación de liberdade, de algo sagrado, mesmo antes de que existisen os deuses, como se dixéramos, non? E entón, pois, aí hai lugar para todo tipo de mitos, habitan a natureza de alguna maneira, non? E claro, para iso este país préstase moito, non é a idea de meigas aí que hai, como se todos os galegos fósemos uns supersticiosos. Eu non creo, por suposto, en moitas cousas, pero creo na capacidade simbólica que teñen. E así é a cousa. Si, parece que temos unha necesidade sempre de darlle a todo que existe unha esfera de realidade, non? Ainda que sexa ficción, que temos esa necesidade de explicar, sobre todo aos pequenos, a cativada, de onde veñen certas palabras ou certas historias. Sempre temos a árbore xenealóxica, por exemplo, explicámola a base de anécdotas e de historias así un pouco maravillosas, non? Porque non queremos demostrar que as nosas familias están cheas de persoas normais e correntes, sempre estamos dándolle aí un tinte de realidade, de ficción un pouco subversiva. E cos espazos pasa o mesmo. Eu creo que a todas nos gusta pensar que temos unha casa e que pertencemos a un lugar moi místico e moi mítico e que aí aconteceron grandes cousas, aínda que non pasara nunca nada. E contamos un pouco así a nosa vida. Eu creo que non é unha cousa só de Galiza, senón que todos os seres humanos pasamos da mitoloxía, como dicía Marica, ao logos, non? A gana de contar ese paso do mito ao logos a través das lendas e de encher de historias eses espazos que había mortos, non? Antes de dormir, esas historias da lareira, esas historias onde o lume, que non son propias só de Galiza, senón que, por exemplo, na antiga Europa deron lugar aos contos fundacionais, non? De fadas, a carapuchiña, a adormecida, todas estas historias, que despois nos temos a nosa simboloxía propia, non? A fada, esa lobis mulleres, ese lobis homes, esa cauntos, ese tardo, non? Todas esas mitoloxías que veñen de ocupar eses espazos onde non estábamos traballando e non estábamos dormindo, non? Aí incrústase a nosa maneira de ficcionar. E supoño que en todos os lugares onde a noite caía moi cedo, acontecería igual. É que aquí houve moita oralidade nas familias e é precisamente polo que ti acabas de dicir, que a noite caía moi cedo e non había luz eléctrica para nin as cousas que hai agora. Eso sí que influe moito. É curioso, por exemplo, que García Márquez fale tanto da influencia da súa avoa na literatura del e teña tanto que ver Cunqueiro, por exemplo, que o recoñecía como
como moi admirado e inspirador escritor para él, pois isto era propio de aquí. Quero dicir que se daba máis, pero efectivamente, como nas sagas nórdicas, son lugares con pouca luz, por lo menos en moitas datas, en moitos períodos do ano, e iso repercute no xeito de ver o mundo e de ver o misterio, hai moita sombra. Sí, de feito, case todos os nosos contos así máis enraizados, non? Teñen que ver coa nocturnidade, non? E coa sombra, co que pasa cando está a noite pechada, non? Teñen que ver coas ánimas, todo sucede en ambientes nocturnos, de alguna maneira. Temos poucas horas de luz e cando estamos con luz estamos sometidas a ese, bueno, falo do rural, pero tamén do urbano, non? Nas horas de luz estamos traballando, entón todo se vai cara a noite, cara. Eu diría, sendo de fora, que notase na narrativa galega unha tradición oral, máis que en outras literaturas. Por iso, falando de tópicos e tal, poden ser tópicos, mas para nós, os estranxeiros, a vosa literatura ten eso de oralidade, e outra cousa que ten para min é a memoria. Moitas veces é memoria histórica, memoria dunha guerra, memoria de outra cousa, dun espazo urbano ou rural, mas eso da tradición oral e a memoria pode atraer moito a xente de fora, aos lectores e as lectoras non galegas, digo. É un atractivo que atopamos na vosa obra. E unha pregunta tamén que teño, que podemos tentar contestar, é o de ser narradoras, de serdes narradores e tamén poetas, autores de poesía, de libros de poesía, e se queredes comentar iso, non a diferenza, o porqué, porque hai xente que fai únicamente relatos e novela e non fai nunca poesía, e viceversa, hai poetas que non fan nunca narrativa. Por que esa diferenza ou esa actividade, biactividade, dupla, digamos? Non sei, eu creo que cando o teu xeito de expresarte a palabra, pois todos os campos nos que o podas facer, sentes a necesidade de facelo. Eu creo que hai moita xente que non... Escribir narrativa dá moito traballo. E escribir poesía doe moito. Sí, non sei. Eu, por exemplo, hai unha cousa que agora me gusta moito máis escribir, que é teatro, que teño tamén feito obras de teatro, pero non sei dicir moi ben, pero creo que eso é o xeito de respirar, non? De respiras pois, como a vida mesma, nuns momentos hai máis unha visión máis cara dentro, e noutros momentos pois queres contar historias cara fora, pero de calquera maneira eu creo que se retroalimentan. É que hai unha intertextualidade entre o que escribimos en poesía e o que escribimos, o que narramos. No fondo, alentan moitas cousas que levas dentro e que son as mesmas ao final. Todo é un continuo. Pero non sei. Eu opino máis ou menos como a ti, ten que ver co estado de ánimo moitas veces, non? A poesía responde máis ao estado de ánimo e a narrativa aos espazos e ao tempo, sobre todo. Cando tes un maior cantidade de tempo a teu dispor, podes sentar a facer unha reflexión maior e podes encargarte de escribir unha novela ou un relato longo ou o que for. A narrativa precisa máis silencio, máis lugar, non? O poema venche en calquera momento, podes sentar no medio dunha beira rúa, nun banco, nunha praza e sacar un caderno ou nunha servilleta dunha cafetería e
e deitar polo menos unha primeira idea dun poema. A narrativa requíreche xa oficio, espazo, tempo e unha serie de condicións, non? Que ás veces non tes que pospoñer porque a vida non che permite facelas. Por exemplo, cando acababa de ser nai, descubrín que o microrelato me facía un gran favor, non? Porque non estaba preparada psicolóxicamente para escribir poesía, porque o meu estado de ánimo era bastante monocorde e non me chamaba a atención nada que puidese escribir en termos poéticos, pero sí tiña a gana de escribir, pero non o tempo, nin os espazos axeitados. Entón, o microrelato foi o que me deu como un lugar, non? Onde artellar o que quería dicer. E entón escribí moito, pero moi pequeno, moi contundente, moi concentrado, e doume conta de que as persoas lectoras tamén necesitaban iso, porque estamos metidas nunha presa constante, onde tampouco temos tempo para ler novelas grandes, nin grandes obras aí, non? Isto que fan. Tamén me dou conta de que os homes e as mulleres escribimos distinto en cuestión de proporcións debido a iso, non? Os homes escriben grandes novelotes porque teñen máis espazos e teñen máis tempo, están máis ceibos nese sentido de labores e crianzas, que non debería ser así. E as mulleres temos outros espazos nos que traballar e, polo tanto, o mellor non facemos eses novelóns e facemos outro tipo de traballos. Estamos conciliando sempre todo, absolutamente todo, non lle botamos ese cuarto propio pecho por dentro con contundencia para que non nos entren as crianzas, os traballos, as dúbidas, as preguntas que veñen de fora. Entón estamos sempre interrumpidas, sempre. Pois iso tamén trae a idea dos microcontos de bibliópatas. E sempre digo bibliópatas porque despois chegar a fobólogos é difícil, son moitas sílabas. Entón, que moitos son microrelatos, ou todos, case. E en troques están os contos de Confusión e Morte de María Valteira e unha persoa que lê, como a min, que lê ambos os dous libros, di aquí hai un ritmo, aquí hai un léxico, aquí hai uns espazos que non son os dos bibliópatas. Entón, interésame o contraste e como cada libro, cada relato, conto, ten moito que ofrecer aos lectores. Un que leva máis a, digamos, pensar, contemplar, e outro que leva máis a rir e a procurar a intertextualidade. Entón, para min, teñen unhas funcións moi diferentes. E son moi atractivas as funcións que teñen para a xente de diferentes edades. Non sei se queredes comentar sobre bueno, xa falaras de María Valteira, mas a figura dela como é unha figura que ten moita historia na Galiza, e logo os personaxes, digamos, anónimos ou sen nomes, en realidade, nos bibliópatas. E tamén a presenza constante, continua da biblioteca, do libro, e máis libros. Entón, pois, non sei se queredes facer un comentario sobre iso. A mí encántame as cousas que escribe Emma. É curioso, porque o primeiro que lín dela foi nun xurado e quedara admirada o que levaras en Cova da Serpe. Ai, xa non me acordo. Era precioso. Eu recordo que dicía, pero aquí hai unha escritora, quen queira que sexa, é unha escritora ou escritor boésimo. Era distinto a estes que estabas facendo agora, como ti dis, máis os microrelatos moito máis concentrados. Pero a mí o que me encanta é que de repente che dá un toque, hai un en Do corazón e outras tripas, que me acordo que xo presentaron, cando acaba, a onde vas, ou algo así, polo Perixil. Eso non o entende casi a persoa de agora, que era un abortivo.
que ten unha agudeza que lle envexo, para ben. Bueno, pues aparte ven de lerte a ti, así que eso non o podo esquecer. A referencia ás escritoras que estivestes antes, non? E que nos destes as da miña xeración, referentes femininos estades aí. E a maneira de facer as cousas. Para min, Confusión e morte de María Valteira foi unha lectura de xuventude, un pouco obrigada, pero moi gozada, e de feito, teño en varias versións, agasalleina moitísimo, unha obra a que volvo constantemente, e que hai un anaco que se dicía que debe moito, non? Un libro recente a ti e máis a esa obra. Eu creo que Confusión e morte de María Valteira é unha obra feita para perdurar, porque colle raíces moi fondas nosas, non? E aínda que leva a figura da meiga, da fada, das nosas raíces a espazos que a min me encantan, non? Como son os espazos sagrados, pero tamén espazos urbanos, crea pois un micromundo en torno a todo que é a mitoloxía en feminino, que non existía ata o momento. Tiñamos a Fole, tiñamos a Risco, pero sempre falando en masculino da nosa identidade mitolóxica. E para min, pois iso, tivo que chegar este libro para entender que nos podíamos falar de nosoutras, non? E a partir de aí eu creo que empecé a crear tamén en feminino. Cando empezas a escribir con 16, 17 anos, os teus referentes son prácticamente masculinos. E chega un punto en que dis, non, a mí non me representa esta maneira de crear, non, as mulleres somos obxetos, as mulleres somos sombras, somos silenciadas, non temos diálogo propio, eu quero que me conte a min unha muller. Entón, imos explorar as bibliotecas e atopamos iso, voces referenciais, Marica Campo, Pilar Pallares, Xelarias, María do Carme Krukenberg, María Xosé Queizán, están aí no pozo da nosa literatura, iso é innegable. Pasa que despois empezamos nós tamén a crear unha tipoloxía textual diferente, por iso Bibliópatas e Fóbologos sí que se separa un pouquiño do que viña facendo en poesía, ofrecendo un espazo urbano, non? E un espazo non perdurable, que é o do humor. A min é unha cousa que me preocupa moitísimo como perdura ou como caduca o humor literario, porque no momento que se perden as referencias, ese humor caduca e ese libro xa non vale. A min encántame, por exemplo, Julio Camba, non? Que era un mestre do humor, pero moitas desas referencias xa desapareceron e non resiste a obra, non? Sin embargo, o humor intelixente que está baseado en cousas universais e que se poden comparar e que se poden traducir, non? Para min resultame alucinante como estás traducindo, non? Bibliópatas e Fobólogos, que me parece tan centrípeto, tan pechado, tan denoso, tan galego e tan intraducible. De pronto estás me sorprendendo con palabras e con recreacións, e digo, pois sí, que traspasa, non? Pois preocúpame moito como o humor ás veces non resiste. Vexo, por exemplo, obras como que son referencias de humor, como Sin noticias de Gurb, non? De Eduardo Mendoza, que para min está totalmente caducado, porque fala de eso, un extraterrestre que toma a forma e o corpo de Marta Sánchez, pero agora moita rapazada non sabe nin quen é. Entón, morre esa referencia, morreu a graza, non? Ou quen di iso, pois di moitas das referencias de pois, eu que sei, pois de Bryce Echenique, case todos os autores, non? Ou as persoas que escribiron sobre o humor eran homes. Parece que as mulleres temos pouco humor, cando non é así. O que pasa que se nos permite ou se nos encasilla sempre no confesional e todo isto, pero hai moito humor. Eu apelo moito a Susana Sánchez Arins ou a súa tía a Gloria Sánchez, non? Ese humor para crianzas. E creo que é unha reflexión que debemos facer na nosa literatura, como habendo tanta retranca na nosa oralidade, hai tan pouco humor na nosa escrita. E, sobre todo, entre mulleres. Parece que non temos, cando é un mecanismo moi noso de ataque e defensa ao mesmo tempo. E, sobre todo, esa
caducidade do humor é algo que me preocupa moito. Igual que a caducidade das referencias urbanas, non? No momento que un guindastre xa non está aí porque acabou a súa función, parece que o poema tamén caduca, non? O que se referiu a ese guindastre. E como noutros casos, pois chega a pervivir. Estou, por exemplo, agora lembrando a obra de Xela Arias, non? Que é tan vertical, tan urbana, e aínda segue, está vivísima e sigue proxectándose cara ao futuro, pero noutros casos pois é completamente caduca, precisamente por esa Pero aí referencia. estás ti creando escola, con relación ao do humor, o que dices de outras anteriores, pois estalo facendo agora ti, e é así. Carai, que responsabilidade. Claro, e a mí o que me gusta é que os que veñen detrás, efectivamente, que recoñezan o que hai antes, porque hai unha tendencia ao adanismo, a pensar que somos novos no mundo e que o que estamos facendo non o fixo ninguén. E hai moitas cousas que se dan como novidade radical que non son novidade radical, que xa existiron, non? Eu, cando fixen a Confusión con Martín María Valteiro, unha das cousas que me preocupaba era que pensaba, eu buscaba unha voz femenina precisamente, e pensaba que as contadoras de contos moitas veces eran as mulleres. E que aí, seguramente, neses mitos estaba a voz das mulleres. Igual que nos contos dos irmáns Grimm eran unhas irmás maiores, non irmás deles, que eran dúas irmáns, que lles contaban a eles os contos e despois os recreaban. Efectivamente. Creo que a oralidade estaba sostida casi sempre polas mulleres, eran as que deitaban as crianzas, non? E entón eran prácticamente quen tiñan que arrolalas, xa non só con contos, senón con arrolos. O propio arrolo é unha peza literaria e poética, non? Moitas veces. Mesmo Rosalía recolle algunhas nas súas obras, faise con elas, ao levalas escrita. Pois unha pregunta sobre a tradución, porque para eso estou na Coruña agora, e que por eso estou a traducir as obras, os libros de contos xa mencionados varias veces. Que pensades que pode dizer a vosa obra aos lectores en outras linguas, digamos, de outros países, de outras culturas? Ou que aspectos podem ser difíceis de traducir, de comunicar? Unha persoa que queira levar a vosa obra de portas para fora. Porque ten que coñecer moi ben a lingua de partida e a lingua de chegada, non? Entón, eso dáse en ti, pero ten moitas dificultades, como sabes ti mellor que nós, porque as realidades cambian. Aquí hai unha palabra para decir, traducir a nosa lingua, decimos anosar, facer noso. Entonces, anosar, usa moito, Darío Xoán Cabana usa moito. Tú, de alguma maneira, estás anosando, abosando a obra nosa. É de moi agradecer, que é un traballo grande. Eso de tradutore e traditore ten explicación precisamente, porque se non sabe, traidor e medio. Pero se sabe, ten a forza que reflectir unha realidade que caiba nesa outra lingua. Non sei se o explico ben, pero... A mí parece unha tarefa moi complicada, non só pola lingua, non? Que aí pode ser, ter unha pericia incrible, pero no que se perde, non? No que se perde na traducción, que para min era moi intraducible, bibliópatas e fobólogos pola retranca, non? Sí. Que se cadra non todas as culturas comprenden ese humor. Se cadra culturas así máis serias, nin sequera entrarían nos restos dese humor. Si hai algo parecido, non? Que ese humor inglés tan representativo, non? Tan tópico, que se poda chegar a nosa retranca de alguma maneira, pero non sei como se verá noutras culturas, e o resultado que se pode traer, non? A través das linguas. Se hai linguas que se presten máis ou que se presten
menos o humor, que sexan máis duras, xulgando certas referencias, ou que directamente eliminen, non, esa capa de humor e quede pois, un refugallo. No... Pero para iso hai que apelar iso, non só a pericia lingüística da traducción, da traductora, senón ao coñecemento do lugar, a cronoloxía, non? O momento no que son escritas, esas temáticas, e un coñecemento xeral dos lugares, non? De orixe e de chegada, non? É como transportar todo nun avión. Hai que coñecer todo, non só o proceso, sino o aeroporto de partida, o aeroporto de chegada, as horas, o tráfico aéreo, e son moitas cousas as que atender. Eu non quixera verme nese Cando punto. se trata de cousas con rimo, é moi complicado, supoño, conseguilo, non? Sí, sí, sí. E teño falado contigo e contigo sobre un termo que vou sacar, porque penso que é un exemplo moi bo sobre a figura da meiga, que ama as dúas tedes meigas na vosa obra. E resulta que o inglés ten traducións, mas non ten moitas, e non ten as mesmas. Entón, que é unha meiga, e non quero tópicos, que é unha meiga e que é a fada, por exemplo. Que diferenza, porque en inglés non podemos dizer witch, todo é diferente. Temo, que compre que saiba unha traductora para poder traducir ben o que é unha meiga? Canto tempo tes? Todo o tempo do mundo. É moi complicado, porque eu creo que entre nós tampouco sabemos diferenciar, porque hai dentro do que é a maxia, non? Dentro do que é o sistema máxico, mitolóxico galego, hai moitísimos seres. Non só existe a meiga, existe a bruxa, que é completamente diferente, existe a chamadoira, existe o corpo aberto, existe a fada. Hai miles de graus, non? Dentro da bruxería. A bruxería sería as malas artes, non? Por unha banda. E a meiguería serían as boas artes, de alguna maneira. Sí. Pero tamén en algúns sitios ten connotacións negativas. Efectivamente. Mira, a xente de ollos claros, cando era pequena, que se meiga, na miña casa non, que non había superstición de ningún tipo, pero por ali escutabas, mira, iba fulanito na bicicleta e caeu, claro, quedaba a señora Ramira mirando polo balcón. Sí, sí. E a xente de cabelo roxo tamén, era que ardían, entón tiña que arder. Eso do cabelo roxo xa é a nivel español tamén. Sí, tamén. Que sabes que decían ni perro ni gato de aquella color. E a Xudas Salcillo, por exemplo, nos pasos de Semana Santa, pintou uno de pelirroxo, ou de roxo, vamos. Sí. E o mesmo para as mouras. Para as mouras. As mouras. Sí. As mouras son xa personaxes como intocables, están moi definidas, non? Sí. Como pertencentes a unha mitoloxía previa ao celtismo, non? De alguma maneira. Sí, porque a xente interpreta por mouros os árabes, non teña nada que ver. Eran os mortos, eran os de antes, os do pasado. Sí. E sempre eran persoas que tiñan moita relación con saber guardar os segredos. Non sei se era para leccionar na cosa de saber guardar segredos, porque sempre eran benefactoras, pero se fallabas en guardar silencio, pois todo se volvía contra ti, contra o personaxe, vamos, da obra. Sí. Sí, mas tamén da avareza, non? Se és unha persoa avara, normalmente vas traicionar eses principios e vas quedar sen nada. Eu creo que eran os nosos... Era a filosofía. Sí, era o noso remorso e o noso castigo, antes que carapuchiñas e que outras cousas. As mouras e os mouros, efectivamente. A realidade é que pasar dunha cultura a outra, estamos a falar disso,
eu ás veces penso que é imposible entender o que vos estades a facer se non se está aquí, se non se ven a Galiza, se non se ven os mesmos espazos, se non se escoita a lingua, se non se ve, se non se anda polas rúas, se non se entende a frustración de estar a facer algo nunha lingua que ten tamén unha historia tan longa e unha loita tan longa. Entón, a idea é que significa, pregunta tamén tópica, mas que significa escribir en galego? E por que en galego e non en outra lingua? Que é compromiso, porque é a lingua que vai cos temas, non sei se explico ben a pergunta, mas é unha cousa que moita xente non comenta, mas non hai, digamos, o, entre aspas, mercado que hai para outras linguas. Entón, para que e por que usar a lingua? Eu creo que é unha opción política, pero non estou dicindo partidista, senón política, de construción de pobo. Temos un pobo que se está esboroando, que se está desfacendo, porque está deixando perder a lingua. E iso repercute en todos os aspectos da existencia. Entón, escribir en galego ten algo de militancia a favor do país. E o país é moi agradecido, a lingua é agradecida, e ela mesma te recrea a ti, se fai ver cousas que de outro xeito nunca verías. Eu teño unha frase, ao mellor pode resultar cursi, que este país non lle revela o seu segredo a quen lle fale en lingua allea. Ten un segredo. Había un anuncio por aí na tele que decían Galicia ten un segredo. Sí, pois claro que ten un segredo, pero non queren descubrilo a maioría, ou moi boa parte da xente. E tamén teño moitas veces a sensación de que, a pesar de todo, estou facendo esculturas en xelo, que é esa arte efémera. E é así. Pero, a ver, se as tornas cambian, cousa que vexo, non son demasiado optimista. Eu conto na lingua na que me contaron e para min é naturalizar todo ese feito, non? Se a min chegou unha tradición nunha lingua, cambiala e serlle infiel a esa tradición e crear un sucedáneo dela, non? Para min, tratar de escribir noutra lingua que non sexa o galego é vender parte do contido, non? Non son xusta co que sinto, nin co que penso cando expreso noutra lingua. Por iso, nin me traduzo, ou nas veces que me traducín non me gustou o resultado. Nin procuro, sí, probablemente escribindo en español, tivese moitísimas máis lectoras e tivese máis éxito e puidese profesionalizar, pero non é o que quero. Tamén tomei unha conciencia política, como di Marica, coas miñas raíces, co que creo que está pasando, que eu tamén son bastante pesimista, lóxicamente, cando temos un 2% de lectoras e de lectores, non se pode estar pensando que ben o estamos facendo, non hai que ser autocríticas. Pero creo que a militancia e que o pensamento consecuente e coherente teñen que ver coas decisións que tomes, non? As persoas que temos unha voz pública grazas aos esforzos que fixeron outras persoas antes, pois deben ser coherentes con esas voces, non? E crear en galego, para min, é unha coherencia coas persoas que me levaron á lingua e que me levaron á literatura e á historia. E non quero traizoar iso, aínda que a cifra mingüe do 2% ou 1%, e aínda que sexa todo moi endógamo, pois seguirei creando en galego. Seguirei nesa escultura de xeo, nese iceberg a punto de desfarelarse, pois coa puntiña da deda do pé, facendo malabarismos.